empezamos. Bueno, buenos días. Hoy está con nosotros Arcadio López Casanova, pero la primera vez que vino a este instituto tenía 9 años, venía a hacer el examen de ingreso y lo hizo muy bien, con matrícula de honor. También en este instituto hizo el bachillerato en la misma línea, también matrículas de honor. Después pues fue a Santiago a hacer filosofía y letras y cuando acabó volvió a este instituto, esta vez ya como profesor de lengua y literatura española. Estuvo muy poco tiempo porque enseguida ganó la cátedra de esta disciplina y por cuestiones de los destinos y por cuestión también de hacerle un favor a un desconocido, pues acabó en Valencia, donde es profesor en la Facultad de Filología. El pasado sábado ingresó en la Real Academia Gallega y es un honor tenerlo con nosotros. De su trayectoria literaria nos va a decir dos cositas vuestro profesor de literatura gallega y, como os decía, hoy vuelvo al instituto. Es un honor para nosotros que estés aquí. Muchísimas gracias por venir. Sí, só quixera ratificar as palabras de Fernanda do prazer e da honra que supón para nós ter connosco a un dos mellores escritores do país. Arcadio López Casanova é teórico da literatura, ensaísta, dramaturgo, narrador e poeta, sobre todo un grandísimo poeta tanto en lingua castelá como en lingua galega. Da súa obra non vou entrar no pormenor, porque todos creo que tedes un dossier que vos demos Fernanda e Maseu, no que figuran a relación de obras, de títulos e as datas de publicación e o que supuxeron no seu momento estas obras. Tamén temos no vestíbulo do Instituto unha pequena mostra do seu abondoso que facer creador e investigador. Ratificar que foi para min en persoa un placer estar o sábado na Coruña asistindo á súa lectura do pregón, perdón, do discurso de entrada na Real Academia, un discurso que está publicado pola Academia, que respondeu o presidente da Academia, Xesús Alonso Montero. É un traballo magnífico que el presentou en síntese acerca dunha das escritoras máis importantes, por non dicir a que máis, do noso país, que foi Rosalía Castro, en a cal ele é un auténtico especialista. Pois eso, xa dixo Fernanda, lembrou o seu nacemento en Lugo, no ano 42, o seu paso, a súa crianza nas terras do Páramo, o seu paso polo instituto para realizar o bacharelato, e logo o seu paso tamén como profesor antes de marchar a Valencia, e onde vive, onde reside desde hai casi 40 anos, ou así. Lembrar que para nós hoxe telo aquí é un auténtico placer. Quizás algún pasado tempo saiba valorar mellor este acto, no que el vai compartir connosco algunha das súas vivencias relativas ao estudo e a creación literaria. Hoxe, como digo, voulle pedir, antes de que establezamos un coloquio, voulle pedir un favor, voulle pedir que nos lea, para empezar, se lle parece, un poema que a mí me gusta especialmente. Quizás un poema que representa un pouco esa terra matria da infancia e da xuventude que soubo trasladar ata as luminosas terras, paisaxes do exilio valenciano, como el decía outro día nas súas propias palabras no discurso. Entón, o poema que lle vou pedir que nos recite, Páramo, se relembro, que supoño que terá lido moitas veces, teño aquí, se queres, o poema, e despois xa empezamos o coloquio cando Es el que tienen ellos tamén. É o poema que tedes vos, fixe unha fotocopia aí,
Bueno, antes de nada quero agradecer de todo corazón as palabras da profesora Fernanda e do profesor Manuel Celso, e agradecer a invitación a estar aquí con vos, non? Tedes que comprender que para min é unha gran emoción, porque este é o meu instituto e aquí empecé a estudiar, aquí nace a miña vocación literaria. Tive unha sorte de ter uns grandes profesores de literatura de todo, pero en fin, para mí especialmente de literatura, e eles souberon no primeiro momento atender a miña inclinación, o despertar da miña vocación, de maneira que de seguro que se eu non chegara a ingresar neste instituto ou non chegara a ter os profesores, a sorte dos profesores que tiven, pois o mellor as miñas inclinacións ou as miñas orientacións pois que hubieran sido outras, non? A vida está chea de sorpresas, a vida está chea de misterios, a vida está chea de encontros fortuitos, positivos, de encontros desgraciados. Eu tiven aquí uns encontros moi favorecidos, moi positivos, moi entrañables, moi guieiros. E, por lo tanto, pois, estou aquí revivindo aqueles momentos nos que un neno de 9 anos chega aquí a facer o examen de ingreso, o neno que fixo os primeiros anos, o rapaciño que rematou aquí o preuniversitario. En definitiva tamén o meu mundo de Lugo, a miña poesía é a cidade de pedra, que nunca abandonei, nunca esquecí, sempre estou vinculado a ese mundo mesmo, e veño moito a este mundo, a esta cidade, non? E tamén efectivamente as terras do páramo, que criei hasta 6 anos na casa da miña avoa, da miña avoa paterna, nas terras do páramo. Foi unha infancia absolutamente feliz, non? Nunha paisaxe preciosa, que o páramo é un escenario marcado, rodeado por ríos, o río Neira e o río Miño, os lindeiros do páramo son Sarria e Porto Marín, e entón é unha longura inmensa, fermosa, de arboredos, de veigas, de searas, de campas, de campozos. É unha paisaxe que eu nunca esquecí, sempre está presente na miña vida, está presente na miña poesía, porque unha das vivencias máis dramáticas que eu viví, que está nos meus primeiros libros, é precisamente a perda da infancia, a perda daquel mundo. Aquel mundo, para mí maravilloso. E iso foi un sentimento, foi unha vivencia absolutamente dramática para mí, por eso está quizá repetido, recurrente. Bueno, e este é un poema que forma parte do libro que publiquei en 1967, Palabra de Honor. Entón fala dese mundo, fala da casa, desas paisaxes. Tenemos aí el libro, se queres por aí. Bueno, É que aquí hai unha parte,
É un fragmento, sí. É un fragmento. Sí. Para non entender os demasiados. Bueno, páramos e relembro. Cando abro a fiestra da mañá e me chega un ar limpo de outono dentro do páramo e vexo a terra aberta en sucos, como pechar entón os ollos e volver a aqueles anos nos que a xente andaba entre alambradas co fusil. A historia estudiei nos libros moitas veces, que na casa os avós ya máis decían que será do Manuel, traen os xornais. Cantas tristezas hai de todo isto. Como volver a relembrar aqueles tempos dunha posguerra e a paisaxe igual co corazón ermo, sin carro, que baixaran do monto para un pasairas, as campas, las garcías sin centeo, aqueles bravos sin sol, porque era o pranto sollo entre nós decide, como agora cada fiesta de súpeto esta terra toda en sucos medrando cara esperanza. Evidentemente, o poema parece contradecido o que eu hai un momento decía, non? Pero o poema está visto, o poema que está dicindo é o que está dando non unha ollada miña do neno que era feliz, non? Era unha ollada sobre o mundo social, sobre o conxunto da xente que remataban de vivir a guerra civil. E, por tanto, estaban nos tempos de profunda tristeza. Pero, claro, un neno de 5 anos non é consciente de traxedia. O neno vive feliz naquele ámbito, naquela casa, naqueles días, naqueles veranos, naqueles invernos, corritos, ten a vida do noso campo e tal, non? Por tanto, entender que a visión non é a do neno, non pode ser a do neno, senón a visión é de toda aquela xente que sufriron a traxedia que está vivindo ainda, non? A traxedia dunha posguerra, da fame, das privacións. Ben, pois, unha vez cumprido ese desexo que expresei que identificou a miña a lectura magnífica de Arcadio, eu pediríamos que, bueno, vos que xa máis ou menos sabedes algo da súa trayectoria, do que supuso a súa obra, en especial sinalamos aquel dossier, ese libro que para moitos foi Mesteres, ese libro que supuso xunto con Pólvora e Magnolias de Méndez Ferrín un aire fresco, un renacer, unha renovación da poesía galega no último cuarto do século XX, ese libro Meceres, temos aquí ademais moitos outros. Entonces eu que vos pediría que vayades suscitando alguna pregunta para que nos dé a pé a que responda, e esas preguntas poden dar lugar a outras. Eu sei, porque en algúns casos se fixamos que algúns traen incluso alguna pregunta escrita, por se acaso olvidaba o que quería preguntar. Entón, si hai alguén que queira intervir en primeiro lugar, sempre este tipo de coloquios, o máis importante é romper, empezar, e despois de uns veñen os outros. Entón, se alguén quere facer a súa primeira pregunta, pois que a fagan. Sí, ya. Bueno, pues Alejandro. Nos seus anos como alumno e despois como profesor, notou moito o cambio que máis expreso? O cambio? Sí. Más ben as súas vivencias como alumnado como profesor. Sí, como alumnado como profesor foron moi distintas as que esperaba. No, son dúas experiencias radicalmente distintas. En as dúas eu estuve moi a gusto en cada momento. Xa como xa comentei un pouco, nos meus estudos aquí fui moi feliz neste instituto, aprendi moitísimo, tive uns profesores magníficos, e cando fui profesor tive uns compañeros que estaban aí, algúns deles, claro, foron profesores
profesores meus. Entón, claro, aquilo impresionaba moito. Que persoas que foran os meus profesores, pois eu agora estaba ali no claustro con eles, e dando clase como estaban dando eles, non? Pero iso sí, iso causábame así unha certa inquietud, un certo medo. Claro, empezar a dar clase tamén é moi difícil, non? Porque é unha aprendizaxe que hai que ter tempo, que é cuestión de tempo, non? O saber relacionar, o saber comunicar. A capacidade, o valor do profesor naturalmente ten que ser un profesor preparado, pero ten que ser un profesor que comunique. Todos tivemos profesores que eran, sobre todo na universidade, na universidade. Eu tive profesores que eran unos sabios, pero a clase era insoportable, era horrible, porque non entendías nada do que estaban explicando. Entón, o profesor debe ter unha preparación e logo debe saber comunicar. E claro, iso para un licenciado que chega de primeira, ca responsabilidade de que chegas á túa cidade, que chegas ao instituto que foi o teu, que chegas e vas a topar con profesores que foron profesores teus. Entón, claro, dábache unha responsabilidade, pero bueno, tratei de irla superando, non sei si algúns alumnos, claro, habría que preguntarle a ella. Pues te vas a tener la respuesta. Vamos a ver, vosotros a mí no me conocéis de nada, yo aunque no lo parezca, fui profesor de este instituto. Vale, ahora ejerzo de profesor consorte, porque soy el marido de Fernando. Pero en este instituto estudió mi abuelo, estudió mi padre y estudié yo. Vale. Después fui profesor, y mi profesor de literatura en cuarto de bachillerato fue Arcadio. Vale. Era su primer año, aún era interino, acababa de llegar, pero vamos, cayó allí, venía sustituyendo a otra profesora, y en verdad os digo, como decía el Nazareno, que si yo hoy todavía a veces leyendo un poema puedo contar las sílabas, es porque me enseñó Arcadio, Tenías ya de pequeñito, porque aquel señor que vino a clase y que daba así, Dios, los profesores antes eran muy otra cosa. Los profesores tenéis mucho miedo, venís con vuestra chaqueta y corral, pero ¿cuántos años tenías, Arcadio? Tenía 23. 23 tiernos añitos, vale. A nosotros nos parecía un viejo carcamal, una cosa tremenda, ¿no? Pero yo tenía 14. Entonces, bien, efectivamente sabía comunicar y nos dio unas clases de literatura en cuarto de bachillerato verdaderamente memorables. Mirad, Max Aul, un escritor muy conocido, pero por lo menos para algunos, decía que uno no es de donde nace, sino de donde estudia el bachillerato. De eso hay mucho, pero mucho, ¿eh? Y los que hemos pasado por esta casa, por un instituto tan añejo como este, a veces hemos tenido una suerte verdaderamente asombrosa. En el caso mío, tuve 3 profesores de literatura que verdaderamente no me merezco. Uno fue María Victoria Moreno Márquez. Yo que queréis que os diga de María Victoria. María Victoria, poco antes de morirse, tuve una conversación telefónica que aún me resuena en la cabeza. Después tuve a Alonso Montero, el presidente de la academia, y después tuve a Arcadio. Entonces, ¿yo qué queréis que os diga? Como soy burro, no salí literato, pero bueno, eso marca a uno para el resto de sus días. Y esa pregunta que dejaba en el aire Arcadio de que ¿qué dirán mis alumnos de esto? ¿No? Sí, profe, se recibía muy bien. La verdad es que eran otros tempos bastante diferentes los de hoxe, non? Estamos falando do curso 67-68. Daquela, este lugar que ocupamos agora, esta biblioteca, era a capela. E la sala de profesores. Ocupaba non somente isto, sino toda a sala de profesores, ata o fondo, non sei se sabedes moito, seguramente non sabedes, ainda está o altar con santos, e con todo ainda se oficia algún oficio religioso, ainda está. Aquí recibíamos, eu tamén que fui un alumno un pouco
anterior, pero tamén fui un alumno no que isto ainda era capela. Aquí recibíamos os exercicios espirituais que nos daban os profesores de religión, cando naquela se levaba moito isto de meditar, reflexionar sobre cousas da vida e tal. Entón, os termos, a verdade, que cambiaron bastante, non? Pero lo que te preguntaba Alejandro, a ti casi no te dio tiempo, porque estuviste fuera 5 años. Entre que te marchaste entre universitario y volviste, él estuvo fuera poquísimo tiempo y antes no cambiaban las cosas tanto como ahora. A diferencia, desde que saí hasta que volví pasaron 5 años. É moi pouco tempo. A mí gustaría, se non vos importa, centrar un poquinho alguma pregunta máis na obra dele, na obra poética ou na obra investigadora, que eu sei que hai algunhas preguntas que tedes a ese respecto, non? Podes formularlo. Vostede é autocrítico, entón, que crítica faría da súa propia obra? É crítico literario, que crítica faz da tua propia obra. A mí teñome preguntado, para responder vouche facer un comentario, non teñome, como eu fago estudios, teño feito estudios literarios, tal teñome preguntado, bueno, entón, o crítico e o poeta como se levan, non? Entón, eu coido que o crítico dalle rigor ao poeta, o poeta necesita rigor. Sin rigor na escrita non hai poesía. Entón, eu creo que o Arcadio crítico dalle rigor ao poeta. E tampouco pode haber crítico se non é un crítico sensible, se non hai sensibilidade. O crítico é aplicar unha serie de teorías frías á literatura, sin sensibilidade. Entón, o poeta coido que lle dá o crítico Arcadio sensibilidade. Pois, eu como poeta, eu trato de facer unha poesía que me leva moito tempo, eu son moi lento. A miña obra non é unha obra moi abondosa, a miña obra poética non é especialmente abondosa. Entón, os libros, levame un libro 6 anos, 7 anos, 8 anos, a distancia dun outro. Entón, é unha obra que este allea ás modas. As modas son moi peligrosas. Moi peligrosas. Que o escritor este pendente das modas. O escritor coido que ten que estar pendente do modo singular e persoal. Neso, pois, eu coido que vou respondendo, ao facer unha autocrítica, eu vou respondendo. Tamén, para mí, eu considero que o poema ten que ser, por riba de todo, un obxecto estético. Por riba de todo. Para ser eficaz. Cando se pensaba, cando facíamos, eu fixena, claro, por as circunstancias históricas que vivimos, por o que se chamaba poesía social. E claro, pois entón pensábamos que facendo poesía social que iba a caer a dictadura, e que con sonetos que iba a cargar. Claro, é un pouco difícil que con sonetos e con poesía social caer a dictadura. Entón, a poesía, para ser eficaz, primeiro ten que ter valor estético. É o que se lle pide ao poeta. E depois, a poesía terá outras funcións, pode ter outras funcións complementarias e emanadas do estético. Nese sentido, eu coido que, mirando atrás, facendo autocrítica, en certa poesía primeira miña, pois quizás deixeime levar máis pola moda que polo modo, non mantiven a exixencia estética que se debía de exixir, aínda que sempre tentei de non caer
nese tipo de poesía no prosaico, no mostrei na expresión, mostrei, tentei, e sempre tentei de que ainda facendo esa poesía que se quería máis directa, que ten que chegar a todo o mundo, que ten que chegar a xente, que ten que convencer, que ten... Sempre tentei non caer, non? Pero quizá a miña parte de autocrítica, referida sobre todo a esa etapa, a esa parte, xa che digo onde poido que cedín máis a moda que ao modo. Que obra le llevou máis tempo a escribir? Pois a que máis tempo foi Mesteres, porque Mesteres non, realmente Mesteres non é un libro, Mesteres é un ciclo, todo un ciclo, que empezo no 1969 e remata no 1983. Que tivo unha primeira edición no 1976 e logo tivo outras edicións e foi medrando o libro, por iso digo que máis que un libro é un ciclo que recolle todo. Pero foi claro, por esa propia natureza do poemario, verdad, pois foi o que máis tempo pero, bueno, os outros libros, como antes vos comentaba, menos de 6 anos non me levou ningún libro. Vimos o seu expediente e tiña vostede unhas notas moi boas. Vimos o seu expediente e tiña unhas notas moi boas. Disfrutaba estudiando ou era unha obligación? Ou consideraba unha obligación? Eu nunca fui o que se chamaba un chaponcino. Gustábame estudiar, disfrutaba, porque pois hai que disfrutar, pois estuda para disfrutar, non é para sufrir. Cando un chega a facer uns estudos, ten con esos estudos que disfrutar. Por que ten que disfrutar? Ten que disfrutar porque é o xeito de se formar, de construir a súa vida, do que lle axuda a comprender o mundo e a estar no mundo. Porque iso é o que nos faz persoas, e a respetar os demais, ter ideas, saber ter ideas, e consecuentemente, se ti tes ideas, aprendes a respetar as ideas dos demais. Que non respeta as ideas é que é un necio, que non ten ideas. Entón, iso é o estudo, é o que nos fan como persoas. Se non se disfruta, pois evidentemente estamos nun suplicio. Estamos nun suplicio, claro. Evidentemente, claro, non? E entón, pois ten que ser, claro, ten que ser dunha angustia horrible. É horrible. Es que alcalde son de segundo de bachillerato. Están aí. Están en un momento... No, pero precisamente eses anos son fundamentales. Sí, este es fundamental. Eses son os anos, os anos fundamentais non son cando estás rematando os estudos, sexa no instituto ou sexa na universidade. Os anos fundamentais son estes nos que vas estar. Aí é onde se decide todo. Onde se decide todo. ¿Crees que algún dos teus poemas podes ter unha dificultade de comprensión debido ao difícil vocabulario e múltiples referencias culturales? Sí. Claro, isto teníamos dito moitas veces, tense dito da miña poesía, non? Un crítico de dito que é difícil, o léxico, o tal. Vamos a ver. A poesía é difícil. Por que é difícil? ¿Verdad? Porque a poesía está
é un obxecto estético e está fabricada con elementos lingüísticos que son uns elementos lingüísticos especiais, porque ti non podes facer poesía ca lingua toca que agora nos estamos comunicando, porque con ese material ti non podes construir un poema, sino que para construir ese poema ti necesitas unha linguaxe especial que é a linguaxe poética. Entón, si non tes unha sensibilidade que unha certa preparación, entón, claro, non chegas a linguaxe poética. Entón, eso hai que sabelo, verdad? Entón, claro, cando un dice, colle un libro, sin máis, eu non entendo nada. Pero vamos a ver, ti que preparación ten? É que, verdad? Para todo hai que ter unha preparación. Cal é a preparación do lector? Só hai unha. Ler. Claro, porque non pode pretender un suposto lector é que sin ler nada chegue un bon día a un libro e diga, non entendo. Claro. É dicir, se non chegas a coñecer para entender os determinados códigos, é como unha caixa. Se ti non tes o código da caixa forte, non podes abrir a caixa forte. Por máis que antes ca chave dando... Pois isto é igual, é dicir, se ti non empezas a ter certos códigos para entrar a eses textos, entón, claro, é difícil. Certo, tamén é verdade, hai poetas máis difíciles e poetas menos difíciles, evidentemente, non? Pero, fácil, doado, non é a literatura. A literatura non, nese sentido, non. Hai que ter unha preparación como lector. Como lector. O lector ten que se preparar. E repito, que é o importante? Como ler? Entón, cando vai lendo, verdad? Pues cada día vai vendo como descubre máis e máis e máis. E outra cosa que pasa como que o que contaba antes, non? A literatura está para disfrutar. A literatura tampouco está para sufrir. O estudo da literatura é disfrutar. ¿Verdad? Porque a literatura está... O perigo que vos ten nestes tempos, en esta sociedade terrible que estamos caendo, é que estamos contando dos elementos da personalidade humana para mí fundamental, que son fundamentais: a memoria e a imaginación. Entón, estamos vivindo, ou estamos acostumando a vivir sin memoria. É dicir, para que quero a memoria se teño o ordenador, toco, pum, sale todo, non? E sin imaginación. Entón, o que vivimos ca imaginación é tan importante e é tanta vida como que pode vivir todos os días a todas as horas na vida máis directa e máis práctica, non? E como se vive ca imaginación? Só hai un remedio: a literatura. A literatura, se lees unha novela, dache un tipo de imaginación; se lees poesía, dache outro tipo de vivencia imaginativa. A única maneira de vivir imaginativamente, de enriquecerse imaginativamente, é lendo. Habrá lector que lle interese máis o que lle ofrece a novela. Porque lees unha novela e entón abreche mundo. Imagínate cousas tan preciosas como nunha novela
ti colles unha novela e suspéndeche a túa vida na que estás, e estás vivindo, por exemplo, en África. E pode vivir un mundo de hai 4 séculos. E podes vivir un mundo de dentro de 2 séculos. Iso é enormemente enriquecedor. É dicir, a novela está chegando toda esa mudanza. Está enriquecendo o mundo. E a poesía o que che fai é que che descubre como eres por dentro. Cousa enormemente importante, non? Porque estamos tamén esquecéndonos de como somos por dentro. Danos medo entrar a como somos, a nosa intimidade. Danos medo. Entón, iso é o que é a literatura. Con dificultade, evidentemente, todo, nada é doado, non? Todo ten dificultade. Con dificultade, pero, evidentemente, disfrutar. As preguntas? Dende a súa opinión, que lle parece o cierre de Canal Nova a Televisión Pública Valenciana? E que me parece? Se sale un pouco del guión, pero no es de Valencia. Valencia. Vivimos, hemos vivido en un país do absoluto despilfarro. Entón, hai unha televisión que a valenciana, supoño que as outras eran máis ou menos igual, pero bueno, hai unha cosa que tiña nestes momentos 1.800 persoas traballando. Só na recepción da televisión valenciana había 60 persoas. Quer dizer, isto non hai país que poda ser. Ahora, evidentemente, como estamos nun país do despilfarro, estamos nun país do enchufismo, pois o resultado é ese. O resultado, porque chegamos a ese. Eso non se podía sostener. A solución, evidentemente, a solución doeme moito. É tremendo. Mandar a 1.800 persoas o paro. É unha solución que se debeu de dar antes e de outra maneira. Evidentemente. Debeuse dar moito antes e debeuse dar de outro xeito. Sí, evidentemente. Sí. O grave desto é que en algún momento neste país, sexa quen sexa, amigo, sexa quen sexa, sí, ten que meter mal o despilfarro e o enchufismo e o crecemento de non se sabe por qué, non na televisión, en todo. Entón, eu lamento moito, teño amigos moi queridos que están na rúa, amigos moi queridos que están na rúa. Pero, o que claro, é que eso non se podía sostener. Sí, creo que se te quería intervenir. Después de que nos ha hecho esta compañera nuestra tomar tierra, yo, para acabar, Arcadi, y utilizando información privilegiada, sé que tienes un libro en la imprenta. Tú a mí en casa me has esbozado más o menos de qué iba el libro. A través de un esbozo semejante, sin que yo te pida que lo destripes, quizá a estos chicos les fuera útil saber cómo un poeta construye un libro, porque a veces piensan que un libro de poemas es ir escribiendo poemas y así que tienes muchas hojas con poesías, las juntas, las mandas a encuadernar y ya está. No es eso, ¿vale? Entonces, la explicación que me dio mi Arcadio hace unos meses sobre cómo era ese libro que estaba haciendo, creo que puede ser muy útil para vosotros. Entonces, va por vosotros si él quiere explicar. Bueno, non só ese libro, non? Eu trato de, cando decía que un libro leva moito tempo
6 anos, 7 anos, 8 anos, 9 anos. Porque este libro empecé no 2007 e rematei hai pouco no 2013. Entón, non só este libro. Cando estou traballando nun libro, pois a mesma exigencia que vos comentaba que hai que ter co poema como obxecto estético primeiro, hai que ter co libro. O libro non é unha xuntanza de poemas. Non pode ser unha antoloxía, pode ser unha escola. Pero un libro, os grandes libros da poética, da historia da literatura, non nosa, sino de todas as literaturas, son un corpo perfectamente articulado no que todo, absolutamente todo conta. Todo é unha máquina, ten que ser unha maquinaria perfecta, na que o lector, ese lector sensible que falábamos antes, atope significado a todo, tendo título, pasando por as citas ou lemas que vosotros ledes moitas veces, un libro eleva, por exemplo, unha cita do outro poema, dúas citas. Eso ten un significado. E as partes do libro, e os títulos das partes do libro, e os números de poemas que forman parte de cada uno. E todo eso ten que dar un conxunto perfectamente trabado, armónico, articulado e tal, porque todo eso está significado. Ten unha dirección significativa, non é só o que di un poema, non, o que empeza a decir un libro dentro do propio título. Todo o que vedes que é un libro. Chamamos o índice, no índice hai que ver todo como está montado, como está trabado, como se distribuyen os poemas, se os poemas levan título, non levan título, cantos poemas son, aquí, hai un elemento que na literatura esquécese a miúdo, non? Que ten moito valor, claro, no mundo clásico, non? Que é o simbolismo numérico. Hai unha máxima dos números, verdad, que ten un significado. E na poesía iso é moi importante. Na montaxe, quero decir, na montaxe dos libros, da poesía, toda esa numérica, o xogo de números, pois ten un relevo significativo. Non sei se para darles una idea. A ver, Tania es de muy cerquita del páramo. Y se emocionaba. De que parte do páramo? No, nosotros son de Pueblo de Santiago. De acuerdo. Ali iba eu as festas, tiña unhas festas ali. E unhas mozas guapísimas. Mira a ella. A ver, Tania, ¿qué me querías preguntar? ¿Qué significa páramo para ti? ¿Qué significa páramo para ti? ¿Qué significa para ti el páramo? Si pudieses decir, ¿qué es el páramo? Pois é unha parte fundamental da miña vida. Un adjetivo? Un adjetivo? Un adjetivo máximo. A ver, ¿alguna cosa más? Que a agitación actual do país, que a agitación actual do país justificaría unha volta á poesía social realista? Pois, vamos a ver, un pouco o que che comentaba antes, a poesía non pode estar en función de elementos externos á propia poesía. A poesía tampouco lle podemos poñer adxetivo. Hai poesía, bo ou malo. Poesía existencial, poesía social, poesía metafísica, poesía amorosa, poesía religiosa. Moi ben. Sí, claro, hai todo un abano de posibilidades
do poeta, non? Pero primeiro, poesía. E para ser poesía, como antes vos comentaba e repetí, hai unhas exigencias. Hai unhas exigencias. E polo tanto, eu xa te digo, non quero caer no que nun momento determinado, sendo moi novo e tal, pois, un pouco, pois que non moito, pero un pouco creí, de pensar que liberábamos o país con sonetos, con poemas, verdad? Que, como dixen antes, que a dictadura iba a caer a base de bombardeo lírico, cousa que se demostrou que non. De maneira que pode haber unha poesía social, por suposto, perfectamente legítima, pero, repito, sempre e cando sexa poesía. Por exemplo, Celso Emilio é un grandísimo poeta. Un grandísimo poeta do século XX, un dos grandes poetas da nosa vida. Os ecoicos de Celso Emilio foron unha desgracia para a poesía. Por qué? Por dúas razóns. Unha, porque eran moi malos poetas, absolutamente prosaicos, mostrencos, como se planteaba Celso Emilio. Primeiro sabía que tiña que facer un bo poema. Sería poesía soñada, sería poesía realista. Eses outros ecoicos seguidores de Celso Emilio durante uns anos que nos martirizaron aos demais, non era? Non, eran prosaicos mostrencos, pensando que dicindo 4 barbaridades no poema que xa tiñan o aplauso popular, que era unha poesía que chegaba, etc. E logo, o outro pegado, dogmáticos. E claro, non se pode ser dogmático en nada, pero en literatura moito menos. A mí ninguén me pode decir que tipo de poesía teño que escribir. Entón, esas persoas foron prosaicas, es decir, foron contra a estética, e foron dogmáticos. Entón, todos os que non escribíamos como escribían eles, desaparecíamos do mapa. Éramos poetas burgueses. Por exemplo, éramos estéticos. Bueno, moi ben. O sea que iso é un terreo para a literatura normalmente peligroso. Sí. Nada, se os parecimos pechados as intervencións, unha última, non sei se vos quería intervir, sabe? Sí, porque teño unha débeda con Arcadio, desde o ano 87, que Arcadio non sabe, pero quero facela pública, porque no ano 87 aprobei dúas exposicións, e parte do éxito que tiven foi gracias a un libro que tú escribiches con Eduardo Alonso, que se titula Poesía e Novela, que está aí, que é meu. Foi un libro deses que me marcaron especialmente, ainda que o da que era novo, moi novo, pero que tiven o placer de relelo despois, ainda que casi cheguei a saber de memoria, porque foi un deses libros tan ben estructurado, con tanta sensibilidade. Eu puñei caso calificativo de máxico. Serviu perfectamente como guión para un comentario poético, para un comentario narrativo, e sobre todo a claridade e a didáctica é impresionante. Por iso te felicito e te agradezco. Moitas gracias. Y por último, Arcadio, en esta vuelta al instituto, ¿cómo lo encontraste? Moi ben, magnífico. ¿Te gustó? Moito máis unha labor no que todos estuven vendo de clasificación, de ordenación, de ordenación, porque claro, é o que comentábamos, no México ten unos fondos de admirables. Estudiaste tú por todos ellos. Pero, claro, o que facía falta que é o que vin que se fixo que se está facendo no instituto. Digo yo que estudiaste tú por los aparatos que están abajo. Comentábamos cando subíamos ao laboratorio de física e química, ao laboratorio de ciencia, los mapas, todo eso, claro, foi moi emotivo para mí. Pero ya ves, todo eso. A verdade é que foi un
además de un placer, un gran luxo terose a Arcadio nesta que foi e que é e seguirá sendo a súa casa. Agradecemos moito, por tanto, que nos acompañase hoxe, e agora o director, bueno, vai facer entregar un pequeno obsequio. Vale, podrei entregar un pequeno Vale, vamos a dar un aplauso.